enaltece o feito de ser muller, de vivir nunha sociedade onde os homes e as mulleres están marcados de maneira moi diferente polo feito de selo. Moi implicada socialmente. O alumnado de sexto A tamén fixeron un traballo de gran implicación social. Despois de ler o libro da lavandeira de San Simón, estiveron a investigar sobre a represión no inicio da dictadura e sobre a colonia penitenciaria de San Simón. E para finalizar ese traballo, fixeron un falso documental sobre o libro de Eva Mejuto. Dentro vídeo. Quero cravar o teu nome cunha navalla de lúa nos outros muros da noite. Nun pano cor de limón pon o meu nome no mar, ízalo un mastrón maior. Ola, soy Xiana Alonso, xornalista de investigación. Fai pouco tempo chegoume este libro de Eva Mejuto ás miñas mans e trata sobre unha nena que se chama Teresa que vai axudar a súa nai a lavar a roupa dos presos da illa de San Simón. Tede en conta que isto pasou fai moito tempo, entón hai personaxes que son maiores e outros que son moi maiores. Lembro que cando era máis nova ia todos os días a lavar a roupa. Todos os mércores facía unha empanada e levaba a roupa limpa e a empanada aos presos e que un mércores a miña filla Teresa ia comigo, levoulle a roupa e a empanada aos presos. Cando eu era neno, o meu pai estaba preso na illa de San Simón. Íamos visitalo a miña nai máis eu, no bus, xa que nós vivíamos en Vilagarcía de Arousa. A miña nai, durante a viaxe, miraba sempre polas ventás, por se acaso atopaba o noso pai tirado nunha cuneta. Eu, na cárcere, o pasaba moi mal. Tiñamos que dormir xuntos para non coller frío. Non había comida en días e botaba moito de menos a miña filla. O máis difícil era non comprender por que estaba ali. Eu todos os mércores iba á illa de San Simón a xuntar o meu marido e o meu fillo no barco conoceu a unha nena chamada Teresa. Eu acórdome cando era pequena, todos os mércores a casa cheiraba a xabón mesturado con limón e lavanda. Miña nai se levantaba moi temprano para ir lavar a roupa dos presos e cando chegaba lle axudaba a facer unha empanada de chocos. Eu sempre quería que a empanada fora para a miña casa, pero miña nai non me deixaba, decía que tiñamos que compartir cos que tiñan menos que nós. Aínda me lembro de cando fui a levar a miña nai, como todos os mércores, para que colla o barco, ese día deixoume ir. E tamén aquel día coñecín a Xulio, un rapaz que ia visitar ao seu pai. Cando chegamos á illa, miña nai deulle a roupa limpa máis a empanada e Xulio foi correndo ao lugar onde estaban os presos, pero non lle deu tempo a máis, porque non sei que pasaba na illa, que estaban gritando, chorando e nos tiveron que botar rápido. Dende a miña casa se vía a illa, pero non era nada igual a sensación de ali. Aquel día, cando íamos con Xulio para casa xa no barco, vin a Xulio moi triste. El dixo que era un anaco para el e outro para a súa irmá. Lembro aquel día que estábamos nunha cafetería cos amigos tomando un café e viu a Garda Civil e nos levou a todos. Despois meternos nun barco, estábamos todos moi apretados e nos levaron á illa. Ao chegar á illa, separáronos en diferentes grupos e rifáronos bastante. Estivemos ali encerrados moito tempo sen saber o que sucedera. Lembro con agarimo aquelas mulleres que cada mércores nos lavaban a roupa
Recordo un día coa miña familia na miña casa que un par de garras apertaron a miña porta e entraron e fixeronme moitas preguntas. A miña muller e o meu fillo Xulio viñan a visitarme na cárcel. Non sempre deixaban ver como estaba e vían cousas desagradables. E o meu fillo recordo que me dixo: volva a casa que non quero que morras. Eu era guarda civil e cando comezou a guerra me mandaron a San Simón para traballar na cárcel. O que eu quero saber é por que tratabades os presos tan mal. Los tratábamos tan mal por culpa dos jefes. A verdade, non me sento moi mal lo que fixemos aí. Eu levaba no meu lanchón as lavandeiras, dende o porto de Cesantes ata a illa. Cando se levaron ao meu marido, eu estaba cociñando e a miña filla estaba xogando. Quedamos destrozadas. Dende aí, todos os mércores íamos visitar ao meu home en barco xunto a outras familias. Moitas veces nunca chegábamos a ver o meu pai e veíamos cousas que preferíamos non ter visto. Os mércores era o día que levábamos a roupa limpa aos presos. As mulleres da zona axudábamos. Eu lavaba a roupa e levábase comida. Eu era a lavandeira porque me parecía pouco xusto que estuveran aí encerrados. Para min, o máis lóxico era axudar. Quero cravar o teu nome cunha navalla de lúa nos outros muros tan